Ourense acolleu hoxe unha xornada informativa dirixida a alcaldes e particulares da provincia para explicarlles as políticas que a Consellería de Infraestructuras e Vivenda está a desenvolver en materia de rehabilitación e renovación do Parque de Vivendas de Galicia, atendendo a criterios de accesibilidade, sustentabilidade, aforro enerxético e mellora da calidade e conservación das construccións existentes. Os programas de axuda e fomento da rehabilitación suman un investimento de 40 millóns de euros nos orzamentos de 2017, máis que duplicando o consignado no exercicio anterior. A estrategia de rehabilitación refórzase coas axudas da Consellería de Economía, Emprego e Industria, dirixidas á eficiencia enerxética e que subvencionan a renovación de fiestras, ascensores ou cubertas, entre outras. Os 16 programas de fomento da rehabilitación supoñen un paquete cuantioso en cuanto a liñas de actuación e recursos que fai posible chegar a todos os destinatarios, xa sexan particulares, administracións públicas ou actuacións executadas directamente polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. Esa diversidade de programas permite, ademais, subvencionar todo tipo de intervencións en materia de rehabilitación, xa sexa unha reforma exterior, como mellora de cubertas, fachadas ou fiestras, unha reforma interior, como baños, cociñas, mellora das instalacións eléctricas, unha obra para mellorar a accesibilidade con instalación de ascensores, ou a recuperación de contornos urbanos e espacios públicos, e a recuperación de contornos urbanos e espacios públicos ou a restauración de edificios degradados ou en ruínas.